Hoxe presentouse na Deputación de Lugo a que xa é a sexta edición do Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade International Ladies Open, que se celebrará os días 4, 5 e 6 de xullo, no campo de golf do Oca Augas Santas Balneario Golf de Pantón. 129 xogadoras de 29 países, principalmente de Inglaterra, Francia e España. Esta é a única proba que se celebrará en España do Let Access Series e que será clasificatoria para 5 xogadoras que accederán ao circuito europeo feminino de golf. Nesta presentación estiveron presentes Eduardo Vidal, delegado da área de turismo da Diputación, José Manuel Balseiro, delegado da Xunta de Galicia en Lugo, Daniel Fernández, presidente da Federación Galega de Golf, e Ramón Braña, director xeral da cadea Oca Hoteles. Todos os patrocinadores e organizadores destacan a oportunidade para proxectar o nome da Ribeira Sacra a través deste trofeo ao que asisten as mellores do panorama internacional do golf. O martes día 3 terá lugar o torneo Pro-Am Ribeira Sacra, unha competición entre 20 equipos integrados por unha golfista profesional e 3 afeccionadas. Celebrarase unha festa nos xardíns do balneario de Augas Santas e visitarán varios rincóns da zona. Mércores e xoves disputaránse as dúas primeiras xornadas do Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade International Ladies Open. Accederán aproximadamente as 40 primeiras clasificadas despois do corte á xornada final do venres 6 de xullo. E aquí terá lugar a entrega de premios e a foto oficial da gañadora. Por último, celébrase o torneo aberto amateur Gambito Oca Hotels na modalidade individual Stable for Handicap.